misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Te damos gracias. Señor Dios de Iglesia, Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros. porque solo tú eres santo, Cristo. Con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre, que toda la ley se compendie en el amor a ti y al prójimo. Concédenos que imitando la caridad Hermanos, todo lo estimo pérdida, comparado con la excelencia del conocimiento de Cristo Jesús, mi Señor. Por Él lo perdí todo. Organizando as festas de San Roquín. Solamente brevemente, que logo hai a procesión, moitas gracias por invitarme a participar neste acto de homenaxe ás comisións. Hoxe representadas aquí por unha persoa que, como me dixo o don José, leva 60 anos ininterrumpidos pois formando parte dunha comisión. Non hai festas nas parroquias no que somos concellos rurais e non existen persoas como as que están agora aquí, Antonio, José Manuel Regueira, Paco e outros xóvenes que faltan, que non están, pero que eu sí sei que están nesta comisión, que durante todo o ano están pensando en como facer as festas do seguinte, que deixen as súas cousas e as súas familias durante horas para ir pedindo polas casas e recaudando, que fan actividades como a Festa do Carneiro, para que todos nós disfrutemos. Nós logo vimos aquí a disfrutar, e incluso pois a ser a veces un pouco inxustos pola labor que les fan, porque a crítica hai que tomala como sempre constructiva. Talagra, Manolo, xa tamén o Castellano, José, o Chapista e outros que lle precederon, a todos eles moitas gracias, e a ti que San Roque che dé moita vida máis para seguir formando parte da comisión na que xa hai 3 xeracións. Esta, seguinte, xa hai rapaces novos que tamén integran. Moitas gracias a todos polo vosso traballo e a disfrutar desta semana, que sabemos que detrás hai moito traballo e dedicación. Talagra, aparte de ser pai de familia numerosa, de ter un ramillete de netos, pois tamén sigue aí pois facendo cestos, formando parte da comisión, actividades igual que todos os demais. Se me permite, da Iglesia, un aplauso para toda a comisión.